Bo día, señor Conselleiro de Cultura, Educación e Universidade, Secretario Xeral Técnico da Consellería de Cultura, Educación e Universidade, Secretario Xeral de Educación e Formación Profesional, Director Xeral de Centros e Recursos Humanos, Subdirectora Xeral de Innovación, Orientación e Formación de Recursos Humanos, persoas directoras dos centros educativos, amigas e amigos. Dámoslles a benvida desde a Cidade da Cultura en Santiago de Compostela a este acto de presentación do Plan Recupera. Preside este acto don Ramón Rodríguez González, señor Conselleiro de Cultura, Educación e Universidade. A situación excepcional que se está a vivir na comunidade educativa provocada pola crise sanitaria foi mitigada en gran parte pola fortaleza do noso sistema educativo e o esforzo de todos e todas. Neste novo contexto, a Consellería de Cultura, Educación e Universidade definiu un plan para reverter esta situación, conseguir o éxito escolar, manter os estándares de calidade e afianzar a formación do noso alumnado. O Plan Recupera, que hoxe se presenta, desenvolve medidas para reforzar as competencias non adquiridas polo alumnado, especialmente o máis vulnerable. Medidas para o cuidado do benestar emocional de toda a comunidade educativa e medidas de apoio e seguimento individualizado en colaboración coas familias. Damos paso neste momento a un vídeo presentación do Plan Recupera. A continuación, contamos coa intervención do señor Conselleiro de Cultura, Educación e Universidade, don Ramón Rodríguez González.
Bueno, moi bons días. A verdade é que despois deste vídeo case é mellor non dicir nada, porque creo que está moi ben esquematizado para entender o que queremos decir. Eu quero comenzar dando as gracias ás persoas que fixestes posible este proxecto e que nos acompañades en este acto. En primeiro lugar, as representantes do Comité Educativo, directoras de centros de referencia tanto en Ames como en Vigo como en Lugo, que nos acompañan, tamén as persoas da subdirección correspondiente que están aquí presentes, que participaron man a man no diseño do mesmo, e, por suposto, ao total do equipo directivo que estamos neste acto. Bueno, a verdade é que todos somos conscientes de que estamos a rematar quizás o curso máis complexo que tivemos na historia recente en Galicia e en España, eu me atrevo a dicir que no mundo. É obvio que a situación sanitaria condicionou dun xeito evidente e moi claro todo o que tuvo que ver co desenvolvemento ordinario do curso, e creo que xa a piques, a pouco máis dunha semana de rematar as clases, creo que tamén é un bon momento para poder facer unha reflexión e ver como se cumpriron os obxectivos que no inicio do curso nos marcamos. Neste inicio do curso, que foi moi convulso, con moitos medos, obvios e entendibles, tendo en conta que nos enfrentábamos a unha situación absolutamente nova e absolutamente diferente, un dos grandes obxectivos, o principal obxectivo, era manter todo o que ten que ver ca seguridade sanitaria nos centros educativos, convertir os centros en lugares seguros desde a perspectiva sanitaria. E todo isto combinado coa máxima presencialidade dos alumnos e das alumnas nas aulas. Este obxectivo, fomos capaces de logrado, creo que cunha notable nota, ou unha sobresalinte nota, e creo que todo isto supuxo un gran sobreesforzo para o conxunto da comunidade educativa, para os profesores, para os equipos directivos, sobre todo para os equipos directivos, para as familias e para os alumnos, para os nenos e as nenas que se manifestaron cunha gran disciplina ao longo de todo este tempo. O segundo gran obxectivo, unha vez que intentamos e nos fixamos o anterior, que, por certo, fomos das poucas comunidades autónomas de España que tivemos 100% de presencialidade en todo o ensino obrigatorio, en bachillerato e prácticamente tamén o 100% no ámbito da formación profesional. E, como dicía, unha vez logrado compaxinar a presencialidade co rigor desde a perspectiva higiénico-sanitaria, o segundo era brindar o que sempre foi o noso sistema educativo, un sistema educativo que ensina en calidade e en equidade e que forma aos nosos alumnos en valores, en igualdade de oportunidades e sempre cunhos estándares de calidade e de equidade dos máis altos de España e dos máis altos da OCDE. Visto isto, creo que podemos estar satisfeitos, o sistema educativo pode estar satisfeito do traballo feito. Logramos manter o ensino presencial prácticamente ao longo de todo o curso, sacando unhas semanas concretas nas enseñanzas de réximen especial, e tamén fomos capaces de manter, desde a perspectiva sanitaria, uns niveis de afección que evolucionaron conforme evolucionaba a situación xeral, tanto no tempo como no espacio. Se na sociedade había picos ou había incrementos, se reflexaba nos centros educativos, e se nunha zona xeográfica había un incremento da situación pandémica, tamén había nos centros educativos, pero sempre partindo dunha premisa que creo que foi recoñecida por toda a comunidade educativa de que non houbo transmisión interna, senón que os casos iban de fora para dentro do centro educativo e non houbo no seu interior transmisión, salvo casos moi concretos. Por outra parte, tamén creo que somos conscientes, e fomos conscientes no conxunto do sistema educativo, que nos topábamos que o último trimestre deste ano e as particular situación de desenvolvemento deste curso, nos fomos conscientes de que había que reforzar algúns coñecementos, algunhas destrezas, algunhas competencias que, por mor da situación pandémica, non tiveron o desenvolvemento que deberían ter
ao longo desta situación na cual vivimos. Por iso puxemos en marcha, nos parecía de xustiza, para evitar calquer tipo de problema ou calquer tipo de problemática asociada a estas carencias, poñer en marcha un plan que chamamos Plan Recupera, que basicamente ten como obxectivo reforzar aquelas competencias non adquiridas ao longo deste tempo polo alumnado. Por iso este proxecto, que é un proxecto que, como xa digo, xulde do traballo coordinado entre técnicos da Consellería e técnicos do Comité Educativo, se plantexa con tres grandes obxectivos. O primeiro é apoiar o alumno máis vulnerable, detectando, identificando aquelas necesidades de aprendizaxe que se foron xeradas, que se xeraron a raíz da pandemia. A segunda tamén é mellorar o rendemento académico, é dicir, facilitando a adquisición de competencias e proporcionando recursos pedagóxicos e recursos didácticos aos alumnos. E terceiro, como gran obxectivo, é prever todo tipo de risco de fracaso ou de abandono escolar temperá. En definitiva, o que queremos é diseñar un sistema para que ningún alumno se quede atrás, e non se quede atrás de verdade. E para iso hai que planificar unha serie de actividades que apareceron recollidas de xeito moi somedo, moi esquemático no vídeo, e que se poden simplificar falando de en torno a un investimento de 13 millóns de euros, cunha participación en torno a 1.250 profesores vencellados aos programas PROA e aos programas ARCO, que se van especializar de xeito inmediato en estes proxectos e en estes programas, e contamos aproximadamente ter en torno a 50.000 alumnos, por suposto, dos últimos cursos de primaria, cuarto, quinto e sexto, de toda a ESO, de primeiro de bachillerato e tamén da FP básica, aproximadamente 50.000 alumnos que participarán dentro das diferentes accións que se poñen en marcha no Plan Recupera. Como se digo, é unha ruta ambiciosa, é un plan ambicioso, que o que quere é, se se me permite a expresión, normalizar a situación de ensino cara ao escenario pre-COVID. Hai 4 liñas de actuación, as vimos. Estas 4 liñas de actuación, por unha parte, o que fan é que xestionamos recursos preexistentes orientándoos cara a este ámbito, é dicir, os contratos programa, os PROA, os ARCO, todo o que ten que ver coa formación de profesorado, co plan de benestar emocional, pero tamén temos accións novas, e recursos novos complementarios aos xa existentes que reorientamos cara a este ámbito. Hai tamén 2 ámbitos temporais, un plan inmediato de choque que será no primeiro trimestre de curso, é dicir, no último trimestre deste ano, e aquí faremos reforzo e apoio e acompañamento nos niveis orientados a final de etapa, cuarto e quinto, sacando os finais de etapa. Estamos falando de cuarto e quinto de primaria, non sexto, falamos de primeiro, segundo e terceiro de secundaria e falamos de primeiro de formación profesional básica. Aquí estarán orientados o seu traballo por parte dos profesores do programa ARCO, que centrarán o seu traballo neste último trimestre en voltar, en certa medida, a normalidade e actuar sobre aqueles alumnos que poidan ter debilidades formativas por mor da pandemia. Estos profesores ARCO orientarán, como xa digo, o seu traballo cara a esta liña, e a segunda escala temporal que se desenvolverá ao longo de todo o ano ten que ver, neste caso, cos últimos cursos de final de etapa, con sexto de primaria, con cuarto de secundaria, con primeiro de BAC e con segundo de FP básica. Neste caso, o traballo se desenvolverá ao longo de todo o ano, despois do plan de choque, e aquí teremos 450 profesores vencellados ao programa PROA. Creo que son profesionais que van a reforzar dentro deste programa as líneas formativas e as líneas de ordenación nestos ámbitos. Estamos, en definitiva, a falar que van a participar en este proxecto en torno a 1.250 docentes que se encargarán de reforzar aquelas competencias ou aqueles ámbitos que non adquiridos ao longo do curso por aqueles alumnos
especificamente por aqueles alumnos que o precisen. Como se van a asignar estes recursos? Como se vai estructurar o sistema? Ben, pois o estruturará vía unha figura xa coñecida no sistema educativo e nos centros, que son os contratos programa. En este caso, hoxe mesmo se vai a publicar a resolución dos contratos programa, e aquí o que lle dicimos aos centros é: centro educativo, usted sabe mellor que ninguén cales son as debilidades formativas que poderon ocasionarse nesta situación. E non é algo xeral, seguramente estará máis focalizado en determinados alumnos que máis o precisan. Díganos ustedes cales son e, a partir de aí, en base a esta proposta, pois a Consellería desenvolverá un contrato programa que leva asignado pois algúns profesionais, neste caso, vencellados pois as dúas liñas que dixen antes, para o plan de choque, o SARCO, e para o plan, digamos, de seguimento de todo o ano, os PROA, non? A segunda liña ten que ver con algo que se crea en este proceso, que é unha red de orientación personal e familiar. A denominamos RAOGAL. Bueno, aquí que se plantexa? Aquí o que se plantexa é tamén facer un seguimento anual a aqueles alumnos con maiores dificultades educativas, tanto educativas como de entorno social ou de entorno emocional. É dicir, identificar os alumnos ao longo do sistema que máis apoio e axuda precisan e desenvolver unha serie de accións que posibiliten, digamos, favorecer pois, o aprendizaxe e o traballo sobre estes alumnos. Estamos a falar aquí de que vamos a texer unha rede no territorio que se focaliza en 32 centros. En estes 32 centros habrá unha persona de referencia que, a partir desto, se estructurará unha zona e no seu entorno, na súa área de influencia próxima, e a partir de aí pois se desenvolverán accións que, como xa digo, están orientadas basicamente pois ás necesidades educativas especiais dos alumnos ao longo de todo o curso. Obviamente, todo isto se basea nun pilar básico e fundamental, que é o profesorado, e en este ámbito o máis importante, sin dúbida, é a formación do profesorado. E aquí estamos falando da terceira liña de acción, é dicir, reforzar a formación do profesorado en estes ámbitos, con accións formativas específicas que están, por suposto, dirixidos aos departamentos de orientación, ao personal dos centros, aos equipos directivos, ás familias, que vaya esta formación orientada a desenvolver pois, un maior nivel formativo por parte do profesorado en este ámbito. É lógico que nunha situación como esta, pois o plan de formación non pode ser igual que noutros anos. De feito, mañá presentaremos o plan de formación e aí veremos como vai como vamos a pôr en marcha novas liñas de actuación que están orientadas pois a detectar dun xeito precoz pois aqueles alumnos que necesitan apoio específico, aqueles alumnos con necesidades específicas ou, digamos, tamén a todo o que necesitamos para consolidar pois, os procesos de aprendizaxe. Como xa digo, bueno, isto se presentará mañá, é dicir, o plan de formación o presentaremos mañá e vai recoller unha liña específica vencellada pois, a este programa. E, por último, tamén esta liña de acción aparece moi vencellada a un plan presentado fai pouco e que se soporta basicamente no traballo da rede de orientadores, en torno a 4.000 profesionais no sistema, que é o que ten que ver con reforzar o benestar nas aulas, o benestar emocional, porque é obvio que esta situación, a algúns nenos, non digo a todos, ni moito menos, pero a algúns lle pasou unha factura emocional no ámbito das relacións personales, nas interaccións co seu entorno, coa familia, cos amigos, etc. E en este sentido, vamos tamén a desenvolver unha liña de contratos, programa específicos, para que sexan precisamente os centros que coñecen, como xa digo, a súa realidade interna, que presenten os proxectos a través dos contratos programa para que se poida potenciar aspectos como a autoestima, como a empatía, como as relacións humanas entre aqueles alumnos que máis o precisen. Tamén, obviamente, hai que seguir traballando e tamén estamos traballando en esta liña que tamén existe un vencellamento directo co ámbito da convivencia. Tamén en breve prazo
falaremos deste ámbito, e tamén plantexamos que nos plans de convivencia dos centros educativos se teña en conta esta realidade, que é unha realidade pois, tamén moi importante, todo o que ten que ver co estrés, ca frustración, todas estas cuestións tan importantes. Co cual, aquí, basicamente, o que pretendemos con esta cuarta línea pois é vencellar e articular pois, un sistema que posibilite vencellar accións xa en marcha, neste caso, pois, co Plan Recupera. En definitiva, estamos tamén no remate dun curso, na antesada de un novo curso 21-22. Estamos tamén nestes momentos traballando nun protocolo de transición que, en certa medida, nos leve cara á normalidade nos centros educativos, cara a unha normalidade pois, que, afortunadamente, en Galicia o sistema educativo pode estar, digamos, satisfeita dos resultados e do seu traballo, non? Creo que hai datos que os víamos tamén no vídeo que nos poñen de evidencia pois, o bo traballo que se fai no sistema para reducir, por exemplo, o fracaso escolar. Vimos como nos últimos 10 anos o reducimos ao 50%, creo que ese é un dato moi significativo, e tamén os vemos cando falamos dos datos de caridade ou de equidade vencellados ao informe PISA, onde Galicia sempre está pois, nos primeiros postos de España, líder en algunha das variables e sempre moi próximo pois, ao máximo nivel, a nivel de diferentes variables, e creo que o rendemento académico que se ten dado na normalidade en Galicia pois é moi importante, e creo que esa volta á normalidade nos vai posibilitar seguir traballando en esta línea. E, mentras tanto, temos que ter unha acción de transición, e esta transición que temos que plantexar no sistema educativo vai ter que ver tanto coas medidas higiénico-sanitarias deste curso, que seguramente e debido á dinámica da vacina teremos que ir vendo como se vai desenvolvendo ao longo de todo o curso, pero que obviamente todo semella que non vai ser igual ao deste ano, e, por suposto, todo isto teremos que tamén diseñar pois, unha volta á normalidade, tanto organizativa como académica, e intentar que ningún alumno se quede atrás. E, por eso, pois este plan vai posibilitar actuar dun xeito específico e a través destas vías pois, naqueles centros educativos, naqueles alumnos que, pois, circunstancias que sexan, pois, máis precisan unha atención individualizada e específica para que podamos recuperar a normalidade educativa e, con isto, voltar pois, a todos os parámetros que tamén sitúan o sistema educativo galego e que son responsables pois por suposto, pola pieza fundamental que é o profesorado dos diferentes centros educativos. Moitas gracias de novo pois, ás persoas do Comité Educativo que fixestes un grandísimo traballo ao longo de todo o curso e tamén en este proxecto, demostrando a vosa implicación. Por suposto, a todo o personal técnico da subdirección correspondiente e, por suposto, pois, o equipo directivo da Consellería, que vos podo dicir que tamén traballaron do lindo ao longo de todo este ano e o que lle falta. Moitas gracias. Sí, sentades vos. Acompáñanos hoxe tres participantes do grupo de traballo que deseñaron e elaboraron o Plan Recupera, que nos van expoñer as implicacións deste plan dende a perspectiva dos centros educativos. Toma a palabra dona Marisol Louro Lestón, directora do IES Plurilingüe de Ames e membro da Xunta Autonómica de Directores de Galicia. Gracias. Bueno, bons días a todos e a todas. Este programa que se presenta hoxe eu creo que xa foi ben explicado polo señor Conselleiro de Educación, pero eu voume centrar en pôr o punto de vista desde un centro educativo, que é onde estamos todos e todas as que estades seguindo esta presentación. As direccións dos centros, os departamentos de orientación e o profesorado vimos como este curso 2021 se multiplicaban os problemas familiares e personales de moito do noso alumnado debido á situación de pandemia que estamos a sufrir.
tanto situacións de enfermedade, de illamento, de falta de interacción social, repercutiron no rendimento académico dos nosos rapaces e rapazas. Durante este curso que agora xa rematamos, xa tuvemos personal de apoio que foi de grande utilidade e dunha enorme axuda, pero aínda non volvemos á normalidade, nin se prevé a volta desta para o vindeiro 21-22. Polo que creo que será necesario compensar as desigualdades que siga a haber e tamén mellorar os resultados escolares nos casos do alumnado máis vulnerable, que son os que máis están sufrindo esta situación e que todos temos todos nos nosos centros. Esta actuación presentada hoxe está englobada dentro da convocatoria de contratos programa Recupérate e persigue a finalidade de erradicar esta desigualdade e de axudar o alumnado a acadar o éxito educativo a través de reforzo, apoio e acompañamento en todos aqueles casos que aínda non acadasen os obxectivos e competencias establecidas para o nivel que están cursando. Para min é moi importante que haga estes dous tipos de actuacións diferenciadas, pois así imos ser capaces de chegar a un maior número de posibles usuarios e tamén de adaptarnos mellor ás súas necesidades individuales, que non son as mesmas para todos, nin para todos os rapaces, nin para todos os niveles educativos. Por iso o programa ARCO, que é unha actuación máis corta, máis forte e máis rápida desde o comezo do curso, servirá para encamiñar no nivel correspondente a alumnado que non está en cursos de final de etapa, pero que posteriormente lle quedará tempo para conseguir os obxectivos marcados na mesma antes de rematala. Polo contrario, o programa PROA Plus é unha actuación de apoio ao longo de todo o curso para aqueles estudiantes que están en finales de etapa, para encamiñarlles e axudarlles na superación desta e tamén para alumnado de primeiro de bacharelato que superou cuarto da ESO no curso 2021 con bastante dificultade. E isto servirá para que afonten as ensinanzas posobligatorias con maior seguridade e con mellores resultados. Está claro que estes dous programas son complementarios, desempeñan diferentes funcións e ambos son útiles, cada un deles, dentro do seu campo de actuación. Desde o meu punto de vista, xa non como directora, senón como docente, todo o que podamos utilizar para axudar ao noso alumnado e tamén para o profesorado que imparte docencia, todos os beneficiados redondarán na mellora do noso sistema educativo e na calidade educativa e nos resultados académicos e, sobre todo, na seguridade e sensación de apoio dos alumnos dentro do centro. Así que vos animo a solicitalos para o vindeiro curso coa posibilidade de incluir novos planes de actuación nos dous seguintes, no 22-23 e 23-24, que xa hai algo previsto sobre este tema. Antes de rematar esta intervención, quero felicitar a todos os equipos directivos e a todos os docentes polo traballo feito neste curso que está a piques de rematar. Creo que todos demostramos unha gran fortaleza, unha gran capacidade de organización e unha gran valía tanto a nivel académico como a nivel humano, que foi moi importante. E, dende logo, creo que unha inxente aptitude de organización e enormes niveles de resistencia, tanto física como mental en todos os casos. E, por favor, me gustaría que lle transmitiras as miñas felicitacións ao alumnado porque tuvo un comportamento exemplar durante todo o curso e que contribuiu a que este discurrira con toda a normalidade posible dentro do contexto sanitario da normalidade que tuvemos. Que se conseguise rematar dunha maneira presencial, que era algo que moitos dudaban a principios de lá en setiembre. Bueno, e desearvos a todos e a todas que o 21-22 sea máis doado e, sobre todo, máis normal. Xa non pedimos máis que sea máis normal despois de pasar por esta experiencia. Moitísimas gracias e bo verán. Moi ben, moitas grazas, Marisol. Ten a palabra a continuación dona Eva López Tarrigo, directora do IES Valadares de Vigo e integrante do Comité Educativo. Pois eu quero agradecer tamén ao conselleiro e a todo o equipo da Consellería a proposta deste Plan Recupera
por suposto, en especial as miñas compañeiras, non só Marisol e Marta que están aquí sentadas comigo, senón tamén as que estades aí, Ana María. Continuando coa intervención da miña compañeira Marisol, temos que falar tamén do que son as unidades de acompañamento e orientación persoal, o SUACO. Porque unha das peticións que achegamos dende os centros é a necesidade de contar cunha figura que colabore na resolución de problemas e situacións que moitas veces escapan do eido escolar. Unha persoa que faga de nexo entre o que é o alumnado, as familias, o centro, as administracións, e que facilite calquera xestión para colaborar na inclusión, reducir barreiras e completar o labor dos equipos directivos, departamentos de orientación, titoras, titores, que moitas veces estamos desbordados. Así que para dar resposta a esta necesidade que se evidencia aínda máis agora, pois aínda na pandemia, a Consellería completa o Plan Recupera creando unha rede de acompañamento e orientación persoal e familiar de Galicia, cuxo obxectivo é o desenvolvemento das actuacións de apoio e seguimento ao alumnado con dificultades e os máis vulnerables, dende o aspecto educativo, pero especialmente tamén coas familias e coa súa contorna. Serán 32 centros educativos base, tanto de infantil, primaria, secundaria, cunha persoa responsable en cada unha desas sedes. Estas unidades de acompañamento e orientación persoal, UACO, dependen das direccións dos centros. Se coordinarán co Departamento de Orientación e co persoal educativo e suporán un complemento ao seu labor. As unidades UACO forman parte dun novo plan experimental. Están creadas para posibilitar unha educación integral. Debemos poñer unha especial atención nas singularidades que presenta o alumnado rural, sobre todo o tema da dispersión. E sabemos que este perfil dos docentes que formen parte do ACO non é doado, non é fácil, pois debe interceder en situacións moi dispares, traballar en sectores de dentro e de fora da comunidade educativa e que, ademais, ten que ter unha mobilidade continua. Pero é moito o que gañamos co seu traballo, primeiro o alumnado e as familias, e despois, por suposto, os centros. As funcións do persoal UACO deben estar centradas no acompañamento, motivación e seguimento personalizado, principalmente do alumnado do Plan Recupera, que estean dentro da zona xeográfica da que son responsables estas persoas, coordinados e colaborando con toda a comunidade educativa. Deben impulsar a implicación e a colaboración das familias, facendo de nexo entre concellos, entidades, administracións, asociacións, organizacións das que precisen axuda. Por tanto, con este novo plan, preténdese reforzar a acción do sistema educativo para evitar desigualdades derivadas de factores sociais, económicos, culturais, xeográficos, étnicos ou doutra índole. A resposta á diversidade que presenta cada centro educativo debe concretarse na coordinación docente, na atención a cada alumna e alumno, pero implicándose ademais nos compromisos familiares e sociais, así como todo o que contribúa ao máximo desenvolvemento tanto persoal como social do alumnado, e preparalo para participar de forma autónoma na sociedade. Esta é unha maneira máis de seguir apostando dende os centros e co apoio da Administración nesta liña de mellora da educación integral, inclusiva, cooperativa, solidaria, emocional e humana. Eu, dende logo, quero sumarme ás palabras de Marisol, de agradecemento ás direccións, aos compañeiros, ao todo profesorado, ao alumnado, porque todo este esforzo neste curso tan duro, pois o único que nos queda é desexar que o curso que ven vai ser seguro que moito mellor. Grazas. Moitas grazas, Eva. Para rematar, intervén dona Marta Castro Girona, que forma tamén parte do Comité Educativo. Ola, bos días a todos e a todas. O meu nome é Marta, son docente de vocación e directora ca crenza firme na igualdade de oportunidades de todo o noso alumnado. E quixera agradecer, antes de nada, a oportunidade de estar hoxe aquí dando voz aos docentes e aos equipos directivos que, como eu,
Loitamos por esa igualdade, pola equidade na educación e a calidade na ensinanza, que pola nosa entrega e traballo intentamos formar unha sociedade máis xusta que nos tempos que corren non está sendo doado. Pero todo isto non podería ser posible sen o esforzo dos nosos docentes, dos nosos claustros e de sen a administración. Por parte da administración, que porte as ferramentas eficaces para leválo a cabo. E quero daros a miña visión como docente dun centro con as características moi determinadas, como poden ser un centro multicultural, onde convivimos 18 nacionalidades, coa variedade idiomática que isto representa e co enriquecemento cultural e social que trae consigo. Un colexio cunha continua matrícula de alumnado de incorporación tardía ao sistema educativo e cunha porcentaxe moi elevada de alumnado que presenta dificultades asistenciais ou escolares que neste curso escolar víronse incrementadas por mor da pandemia. E tendo en conta todo isto, cando escoitei falar por primeira vez do Plan Recupera, pensei que estaba ideado para o noso centro, para o centro que eu represento, e para moitos outros que, como os vosos, teñen situaciones similares. Eu vexo como unha oportunidade para dar resposta ás carencias e ás dificultades que a pandemia agudizou tanto no noso alumnado como nas súas familias, que son as que máis están a sofrir por a súa condición de ser vulnerables. Xa sexa pola fenda digital, pola fenda idiomática ou a fenda social, moitos deles non chegaron a acadar os obxectivos e as competencias que tiñan establecidos para o seu nivel educativo. Dende a administración, dende os centros educativos e nós, como representantes dos mesmos, debemos buscar o éxito educativo de todo o noso alumnado, fomentando unha formación de calidade, equitativa, garantindo a igualdade de oportunidades, e inclusiva, como principio fundamental, onde se atenda a diversidade de todo o alumnado. E para conseguilo, os recursos humanos son de gran importancia e así lograr a compensación das desigualdades. Neste senso, o Plan Recupera, a través das liñas de actuación que se presentarán hoxe por parte do conselleiro, da miña compañeira Marisol, os contratos programa Recupérate, e pola miña compañeira Eva, a rede de acompañamiento de orientación personal e familiar, ofrécenos a posibilidade de recibir o apoio e acompañamento tan necesarios na aprendizaxe do noso alumnado. Eu teño claro, vos e ti. E, por suposto, non me quero despedir sin darvos a noraboa a todos os equipos directivos e docentes. Rematamos este ano, faltanos unha semana e xa non estamos aí. Xa se ve a luz detrás do túnel. Moitas gracias. Grazas, Marta, e grazas a todas as persoas que asistiron a este acto, tanto as que participaron desde a Cidade da Cultura como todas as que participaron por videoconferencia.